Bueno, pois, moi boa tarde. Para mí é un placer estar hoxe pola tarde aquí. En primeiro lugar, darlle pois as grazas ao profesor Villares, a sección de Historia da Real Academia Galega non só por convidarme, senón sobre todo por organizar esta xornada que é moi interesante porque desde que vim o programa e tamén estiven vendo as anteriores, a selección nos permite ver 4 festas que realmente contan 4 cousas moi diferentes, 4 cousas moi distintas. Nos permite ver o poder que teñen estas festas para, de alguma forma, comprender mellor a nosa sociedade. Eu vou falar sobre a romería vikinga, a famosa romería vikinga das Torres de Oeste. Bueno, vou abordar unha serie de cousas, de conceptos relativos un pouco a súa creación, a súa evolución. Tamén vamos a falar un poquinho do contexto previamente para entender, veremos algunha pincelada histórica para entender ben o que vai suceder, algo de historiografía. Casualmente esta semana pois inaugurouse en Vigo unha exposición sobre os vikingos en Galicia que está no Museo do Mar, que é unha especie de spin-off dunha exposición Unha vida vikinga que se fixo na Cidade de Cultura en 2024, comisariada por Irene García Losquiño, e, digamos, o que hai en Vigo é unha especie de explotación orientada, digamos, aos vikingos en Galicia, non? Que é un tema algo complicado. Entón, convidolles, se queren, se teñen interés neste tema, a visitar a exposición. No catálogo da exposición hai un texto meu, un capítulo meu, sobre isto da romería vikinga e os vikingos, o papel dos vikingos un pouco na cultura galega contemporánea, que poden consultar e no que basicamente estarán moitas das cousas das que falo aquí. Imos falar entón da romería. Eu outro día dicille a Tito que de alguna forma a miña forma de pensar sobre estas cousas veu dada por él, por algunhas cousas que lle vin, entonces penso un pouco, a veces me fago preguntas como él se fai de maneira moi brillante, e a min desde aquel intento facelo, non? Entón, propoñolles para empezar unha pregunta bastante curiosa e moi interesante, ademais, se contrastamos coa Reconquista de Vigo, non? Se agora ustedes van a Google e buscan romaría vikinga, escollen as imaxes de Google, van a topar un montón de imaxes de xente vociferante vindo en barco, moita xente desembarcando, berrando, moitos deles pois bebendo viño e poñendo caras curiosas, vestidos, digamos, a maneira na que interpretan un pouco os vestidos vikingos, non? Pero o primeiro que se queda na cabeza cando ves, sobre todo se te interesa este tema das festas de recreación histórica, ou se pensamos, por exemplo, na Reconquista de Vigo, é algo bastante curioso, que o primeiro que te preguntas é onde están os defensores? Porque estamos vendo unha representación teatral, é dicir, hai un desembarco, pero faltan os galegos que estaban ali. Onde están? Entón, empezas a buscar máis, logo vamos a ver, pero non atopas os defensores por ningún sitio. Os vikingos chegan ali ás Torres do Oeste, en teoría, unha posición, logo falaremos sobre isto, defensiva contra eles e non defende ninguén. É dicir, pasa, e van directamente ao lounge do viño, dos mexillóns, é dicir, sen ningún tipo de defensa, cousa que é moi curiosa e que moitas festas de recreación histórica en Europa non é así, non? É dicir, hai dous bandos. Hai o bando vencedor, o bando vencido, e ademais, bueno, logo vamos a ver, pero en Galicia é que faltan os vencedores, que é ainda máis sorprendente, non? Entón, é unha pregunta moi interesante que de alguna forma nos vai levar ao redor de toda esta presentación a partir de aquí. Quero recuperar unha idea do crítico cinematográfico alemán Rudyard Schusting, que fixo un par de películas fantásticas sobre o cine da República de Weimar e o cine do nazismo. Son dúas películas nas que el analiza o que se conta nesas dúas películas e se fai unha pregunta que é fantástica, que eu creo que é moi interesante para aplicar cando abordamos este tipo de cousas. Que conta o cine de nós que nós non sabemos? Eu creo que é unha pregunta que se pode trasladar moitas veces tamén a estas festas, non? Que contan estas festas de nós que nós non sabemos, que nos axudan a ver. Entón, bueno, vamos a ir a intentar entender un pouquiño todo este fascinante proceso. Primeiro, 3 ou 4 notas históricas que nos van a axudar a entender bastante ben ou a entender un poquinho o proceso que vai existir. O primeiro, alrededor da presencia escandinava en Galicia. Vamos a chamar de presencia escandinava porque hai realmente dúas fases de presencia frente ao que moita xente pensa. Os primeiros contactos documentados que se producen no ano 844.
É dicir, a primeira vez que chegan os vikingos a un sitio sempre se sabe, igual que se sabe perfectamente cando chegan a Lindisfarne, que é o primeiro contacto que teñen ca Europa cristiana. Pois aquí sabemos onde chegan e sabemos que sucede, e sabemos que chegan ao Farum Precantium, é dicir, que chegan á zona da Coruña, a zona de onde está o Faro Precantium, é dicir, o nome da Torre de Hércules na altura, e que son derrotados polo rei Ramiro, queimanlles 40 naves, e siguen camiño do sur. Moi posiblemente despois saquean Lisboa. Siguen camiño do sur, é dicir, non se asentan aí. Non? A partir de aí, pois, vamos a ter diferentes referencias documentais, tanto en diferentes tipos de fontes, que nos van a falar desa presenza vikinga, a veces de maneira máis puntual, e outras veces de maneira máis estable, é dicir, pasan anos aquí hasta que son expulsados. Non? E esa primeira fase, despois hai unha segunda fase moito menos coñecida, pero non menos interesante, que corresponde un poquinho á fase tardía, ao século XI, sobre todo, que son cando os vikingos acaban de cristianizar, siguen circulando, van camiño do Mediterráneo, e xa teñen misións que se van entre a cruzada e o saqueo, etc., e van facer invernadas aquí, vamos a coñecelas polas sagas vikingas, van a ser moi interesantes porque nos axudan a entender moitas outras voces, porque isto é clave. Eso primeiro, logo vamos a ver un detalle máis, e o segundo este lugar, as Torres de Oeste, que é un espacio, isto é moi interesante tamén entendelo, porque as Torres de Oeste hai que verlas como un monumento en día moi diacrónico. Polo que sabemos pola investigación, estamos falando dun espazo que era moi importante xa antes da existencia dunha fortificación medieval. Está localizado un nivel da Idade do Ferro, de finais da Idade do Ferro, no que se detecta este espazo, e máis outro que foi localizado hai 10 anos un poquinho máis ao norte do río Ulla, xa no concello de Valga, un espacio no que se detecta un volume moi grande de comercio co Mediterráneo, das últimas fases comerciais co Mediterráneo, eses lugares. Entonces, tanto a illa, o mercado dos Mouros, curiosamente, como se chama en Valga, como as Torres de Oeste, van a ter un montón de material, é dicir, nos niveis máis antigos teñen un montón de material de interacción con outros espacios, é dicir, funciona como unha especie de nodos de interface coa Calaique da Segunda Idade do Ferro e os inicios da época romana. Despois hai unha fase moi misteriosa que parece corresponder ao mundo tardo antigo, século VI, século VII, e é moi curiosa porque de feito provocou a asistencia da Guardia Civil, porque cando se estaba excavando aquí, estamos falando dos anos 60, cando se estaba excavando nesta zona, pois debaixo da muralla do recinto interior das Torres do Oeste aparece unha necrópole con todos os mortos ali plantados, e o primeiro que pensaron os veciños e o propio excavador, que Balín, o primeiro que pensaron era que eran mortos da Guerra Civil, porque estaban aparte, estaban nun estado de conservación espectacular, hai fotos. Entón, tivo que ir a Guardia Civil, etc. O caso que sabemos que son tardoantigos, fase século VI, século VII, e que está por debaixo da muralla construída aquí. Non está nada mal, por un motivo que digamos, a narrativa das Torres do Oeste empeza sempre despois, empeza con que foron construídas na época de Cresconio, é dicir, no século XI, foron construídas en teoría para os ataques contra os vikingos, etc., pero as datas non coinciden. Na época de Cresconio, bueno, é dicir, posterior, non coinciden moi ben as datas coas datas que sabemos dos ataques vikingos, son un poquinho posteriores. Entonces, hai certas dudas, e sobre todo, simplemente como tema de curiosidade, esta é a peza arqueolóxica que dá lugar a unhas enormes polémicas e que está no centro de toda esta hallada, que é unha famosa cruz patada que se conserva no Museo de Pontevedra e que poden ver aquí en Vigo, está na exposición, foi localizada nas Torres do Oeste e por cronoloxía corresponde á época de Afonso III. É dicir, os primeiros supostos, primeiros tempos da monarquía do Oviedo. Non corresponden as datas, en teoría a monarquía do Oviedo está intervindo en esta zona de Galicia pois despois. Entonces, non me vou meter aquí en este tema, pero para que saiban a idea de que estamos falando dun espazo que concentra moitísimos significados. Por exemplo, as Torres do Oeste foron moitas veces interpretadas como lugar no que estaría as Turris Augusti, a Turri Augusti, é dicir, a torre triunfal construída tras as conquistas romanas e que sabemos que foi construída nun sitio próximo ao Sar, pero que nunca apareceu, un dos grandes misterios da arqueoloxía galega. Se supón que é un triunfo romano, é dicir, como hai outros, como la Turbie en Mónaco, que é da mesma época,
Nunca apareceu, non hai nin rastro del, non se sabe, pero sí que están as fontes, en 2 ou 3 fontes diferentes, Pomponio Mela, etc. E se pensaba que era este lugar. Así que este lugar concentra moitas cousas diferentes de gran valor simbólico para Galicia. Non en calquer lugar. Simplemente para entender que cando nace, vamos a entender que é o que se sabía dos vikingos cando nace a festa vikinga. De onde proceden. Nos os vikingos fomos sabendo deles co tempo, é dicir, unha persoa de hai 100 anos sabía moito menos sobre a presenza dos vikingos en Galicia que a que podemos saber hoxe. E iso por un motivo, porque tiñan acceso a moitísimas menos fontes. E isto clave, é dicir, desde a Idade Media, as primeiras fontes, que as que se iban un pouco contando as xeracións posteriores, pois eran por un lado as crónicas reais, despois as narrativas eclesiásticas, é dicir, como a historia compostelana ou outras fontes, que describían un pouco os feitos, non? Na Idade Moderna se lle foron sumando algunhas crónicas aristocráticas que supostamente, e digo supostamente, recollían bellas tradicións, aínda falamos de algunha cousa destas, verdad? Bellas tradicións, sobre todo concentradas na zona de Chantada, arredor do papel heroico de algúns fidalgos galegos na loita contra os normandos, sobre todo no mundo de Castrocandaz, pero son lendas, sobre todo, non? E os vikingos aparecen aí, pois, nas primeiras historias galegas, é dicir, do século XVII, nas primeiras historias do reino, que son de fontes eclesiásticas, outra vez igual. En ese momento, pouco a pouco, se vai tendo información, pouco a pouco vai chegando información das historias producidas en Francia xa na historia un pouco máis moderna do século XIX, e despois chegamos ao pouco a pouco mundo actual, é dicir, a partir dos anos 60-70, no que empezan a aparecer moitas outras fontes, pero digamos que en 1960, que é onde empezamos a historia, o que se sabía sobre os vikingos procedía a un rango moi limitado de fontes e de un rango moi controlado de fontes. É dicir, o que hoxe sabemos sobre elas é moito máis amplo. E poño un caso. O que hoxe sabemos sobre as fontes, cada unha delas nos conta un tipo de información diferente. As fontes reais, por exemplo, prestan moita atención á cronoloxía, á mobilidade de tropas e de reaccións dos reis contra os ataques vikingos, a organización da resistencia, etc. As fontes eclesiásticas se centran sempre en dúas cousas. Canto mal fixeron os vikingos a destrucción masiva que provocaron, ou ben que se portaron os bispos como líderes, isto é fundamental en todo isto, e parcialmente, e case ao final, digamos, do período medieval, a idea do providencialismo, do castigo divino. É dicir, os vikingos como un castigo divino polo mal comportamento. Si consultamos as fontes nórdicas, que son relativamente abundantes para Galicia, que só coñecemos nos últimos períodos, o rango se abre moito máis. É moi interesante, porque vamos a ter mercenarismo, é dicir, traballo de mercenarios, vamos a ter, por suposto, historias de saqueo, pero vamos a ter historias de mercados de inverno, é dicir, de pactos e de acordos coa poboación local que non aparecen nas outras fontes, nin nas aristocráticas, nin nas reais, nin, por suposto, nas eclesiásticas, e aí aparecen, teremos aventuras, teremos alianzas cos locais. Se acudimos ás fontes dos paisanos que vemos a través da documentación conservada nos mosteiros de acordos e de foros e que é directo, nos falan moitísimo de secuestros, nos falan de asesinatos, de destrucción, pero, bueno, quizás de asesinatos non tanto, de secuestros temos bastante información. Sacudimos ás fontes musulmanas, que son importantes, temos tamén detalles de cronoloxía, de destruccións, pero despois temos outras cousas que non aparecen nas outras fontes, e que moitas veces son pouco consideradas. Por exemplo, hai unha fonte que nos fala de negociacións diplomáticas despois do ataque de 844, é dicir, un rei escandinavo manda a embaixadores a falar cito literalmente, co gobernante de Santiago. Este dato casi nunca aparece, é moi curioso que non aparece moitas veces, pero ese dato está aí. E despois temos as fontes eróticas na Breza. Que ocorre? Que todo isto que ahora sabemos e que nos compón un mosaico con diferentes intereses e diferentes visións sobre a mesma época, pois a eles non se chegou. A eles, sobre todo, que chegou, é dicir, nos anos 60, cando se conciba a festa, é a idea do liderado episcopal. É dicir, dos bispos como reconstructores do reino. É dicir, todo foi destruído, os bispos foron líderes e os bispos derrotaron de diferentes maneiras reais ou lendarias os vikingos. Por exemplo, San Rosendo, que co conde Gonzalo derrota directamente pois os vikingos, etc. De feito, no seu escudo en Celanova, aquí está esta espada que alude ao papel guerreiro de San Rosendo destruindo vikingos. Que pasa? Que sabemos polos diferentes expertos, por exemplo, don Manuel Díaz y Díaz ou outros expertos que traballaron sobre San Rosendo, que é moi pouco probable por datas que coincidirá con isto.
É dicir, isto é unha elaboración moi posiblemente posterior. San Pedro de Mezonzo, que reconstrue o arcebispado de Santiago despois da destrucción vikinga, ou San Gonzalo de Mondoñedo, que sempre se fala del como vinculado a isto dunha escola normanda, pero que hoxe en día sabemos que son os normandos, pero son os outros, que non son os vikingos. Son posiblemente, según os traballos que fixo Fernández Pacios, ubicou cronolóxicamente bastante ben a Gonzalo de Mondoñedo como un Gonzalo da familia Traba que coexiste no escenario no que os normandos acaban de tomar o poder en Inglaterra, no que aparece a conspiración de Diego Peláez contra os normandos. Bueno, pois Gonzalo está moi conectado con Diego Peláez, son estes normandos, pero despois, posteriormente, se convirten nos normandos vikingos, no milagro. E San Gonzalo rezando é capaz de provocar unha tormenta e rematar con eles. Esta visión, de alguna forma, predominante que vai haber na narrativa galega sobre os vikingos hasta ese momento. Os bispos líderes, que son os que se enfrentan. Que sucede? Que, aínda que está moi pouco investigado, isto empeza a cambiar no Resurdimento. É moi sintomático. Esta imaxe que ven aquí é unha das poucas imaxes do século XIX no que se recrea unha escena da historia galega. E vai ser unha imaxe que non se vai repetir hasta aí prácticamente 15 anos. Que é unha escena de combate entre vikingos e galegos. Non aparece nun contexto galego, aparece nunha historia publicada en Barcelona. Este é o título, literalmente, da ilustración. Os normandos son derrotados nas costas de Galicia. É dicir, esta afirmación, como ven, non a vamos a encontrar prácticamente hasta aí 15 anos ou 20 anos, porque non nos gustaba nada que foran derrotados, por lo que se ve, nos últimos anos. É dicir, pero no Resurdimento, eles utilizan os vikingos desta maneira. Burguía ten unha frase moi bonita, fala de que son vencedores e vencidos, que este rollo galego de non vamos a afirmar, pero utilizan moitos diferentes autores no Resurdimento, empregan os vikingos como unha metáfora do que son capaces de facer os galegos cando un invasor. Entón, están os franceses, pero que antes dos franceses se utilizan ademais moito ese relato, xa derrotamos os vikingos, que fomos capaces, o único pobo de Europa que foi capaz de botalos fora. É dicir, eso se di en varios artigos. E quizáis un dos máis interesantes é este texto de Pondal, moi pouco coñecido, porque é inédito, que recuperou Xosé Ferreiro, que é fantástico, é un gran poema. Ferreiro di que prácticamente está rematado, aínda que está inédito, que se chama Terra Verde, no que é un poema que está acompañado con unha serie de apuntamentos que ten Pondal arredor dos vikingos. Pondal, para compoñer o poema, escribiu, foi tomando notas. Entón, Ferreiro contrastou esas notas coas datas e cos que aparecen nos textos os que puido consultar Pondal en Galicia, como os de Murguía, non corresponden ás datas. Non corresponden a... É dicir, Pondal toma estes datos de outro lugar. Demostra un gran coñecemento da cultura escandinava, que non sabemos moito máis del. O poema, a verdade, que está moi ben. Entón, que conta o poema? Pois algo que non vai suceder despois. Isto vai cambiar todo despois. El conta, son os lostregos do Odín, os terribles Snekker, son os vikings vagabundos, son os terribles Berserker. Son os encendros, claro, estamos acostumbrados ao Pondal celta. Pero aquí un Pondal que fala dos escandinavos. Son os errebundos varegues, os terribles normandos, do que tanto todo o mundo ten. Entón, a clave é, un diría, porque se aplicamos desde a vista que temos os sobre eso, diríamos, vai falar maravillas dos vikingos. Pero non, diremos o que conta. Di, que terra é esa que pola proa sergue? Non sei, padre, dixe un viking de Breogán a Terra Verde. Aquí temos o fito do celtismo aquí. E di, de Breogán, dixe o Berserker, de Breogán a Terra Verde. Pilotos, virado o rumbo, virade ben o ponente. Nesa terra temerosa han caído para sempre, mas na celeste Valhalla, entre os dioses resplandecen, caeron Haimar, Olaf, Sterkoder, Harald o Valente, ben contrarias nosas armas, nos foi esa terra verde. Fuxamos de Breogán, fuxamos aquí dice a terra verde, pero falando con Ferreiro, pregunteille, a terra, dice, no, parece que se admite como participio tamén o a para o mesmo significado. Fuxamos da terra verde, non? Fuxamos da terra verde, é dicir, temos un relato que non se vai a volver a suceder en Galicia hasta moito tempo, moi propio do Resurdimento, no que os vikingos son rexeitados, fuxen temerosos da terra na que foron derrotados. Isto é un fenómeno moi curioso, é moi interesante contrastalo coa posición dos versos celtistas de Pondal. Bueno, estamos aí, vamos a entrar xa na romaría vikinga. Aquí chamo unha representación entre tempos e culturas, porque vamos a ver como se entrecruzan moitísimas variables en toda esta performance que é a romaría vikinga. Bueno, en primeiro lugar, simplemente para decir, é unha das festas máis relevantes de Galicia, ten
a categoría de interese de interese turístico internacional desde 2002, moi recoñecida, é un pouco dos emblemas do verán galego en este momento, non? Vamos a movernos alrededor das tres fases perfectamente recoñecibles da romaría vikinga. Foi o antropólogo Manuel Vilar quen estableceu esta clasificación, que máis ou menos a que coincide co que os propios veciños, cando falas con eles, recoñecen esas tres etapas digamos, na propia evolución da romaría vikinga. A primeira, o Ateneo de Ullán; a segunda, a organizada por Cedonosa, logo explico un pouco máis o que é isto; e a terceira, pois, a do Concello de Catoira. Pero, ademais, son perfectamente recoñecibles cada unha delas, non? En primeiro nacemento, que é do 61 ao 64, cando o responsable da festa é o Ateneo de Ullán, logo falamos sobre el, se define esa temática. Pero en ese momento ainda non hai o desembarco como tal. Si hai a temática e hai unha serie de actividades vinculadas á temática, pero aínda non temos desembarco. O desembarco vai chegar despois. A segunda fase é esa consolidación que cando se proxecta, se propulsa, e cando se desenvolve a performatividade, digamos, do desembarco, de todo o que sucede, a forma na que se move polo río Ulla, un pouco a cronoloxía, e aparece, digamos, en ese momento, non? E aí cando se consolida a idea da romería. Non chamamos porque chamamos unha romería. E unha romería, unha clave que ten unha romería, é que as romerías, a diferencia de outras festas, como mellor poden cambiar, as romerías teñen que funcionar sempre igual. A romería ten un protocolo, é unha festa popular, pero sigue un ritual, sigue un paso, sigue unha sucesión. E a terceira fase, que é a do Concello, é a institucionalización, que ten dúas características. Por un lado, a intento de explotación turística a nivel internacional, e por outro lado, a búsqueda de legitimidade, que tamén que xa empeza antes, pero que se volve máis importante en ese momento, a búsqueda da precisión histórica, digamos, se posible. Bueno, imos empezar pola primeira, que é o Ateneo de Ullán. Nacemento. O Ateneo de Ullán é unha entidade cultural moi singular das Rías Baixas. O carácter das Rías Baixas é moi parecido, porque estes días, cando falei con varias persoas que son os fillos de alguna desta xente que está aí, como, por exemplo, César, que é fillo de Segundo Rodríguez, o taberneiro da cantina da estación de tren de Catoira na que se reunía toda esta xente, cando che contan o que facían e todo isto, dice, esta xente das Rías Baixas. Era típico club de señores das Rías Baixas, pero que tiñan intereses culturais nun momento no que o réxime empezaba a abrirse. Non vamos... E cando un mira un pouco a cronoloxía, digamos, a trayectoria de cada unha das persoas que está neste Ateneo, bueno, pois é moi interesante ver a procedencia política de cada un deles, de como chegan un pouco, onde estaban na República cada un deles, onde estaban na Primeira Guerra Civil. É moi interesante ver un pouco que se xunta aí. Pero digamos que o primeiro grupo é máis ou menos un grupo de xente inmediato, da zona inmediata, donde o que son as claves, como vamos a ver, van a ser Baldomero Isorna e Faustino Rei Romero, son as figuras fundamentais. En unha segunda fase, cando empezan a coller pulo, é cando reúnen a moita outra xente que é coñecida un pouco da cultura desa época, como pode ser Carlos García Ballón, Bouza Brei, Plácido Castro, Ferro Couselo ou incluso Camilo José Cela. Básicamente, é xente que queda para comer, para tomar uns viños ali, lle gusta falar, nun momento determinado empezan a facer conferencias no balneario de Catoira, empezan a crear unha pequena programación cultural, pois en ese momento van abrindo a partir de aí, non? E entón, aí onde surge. Estes son os dous presidentes, os presidentes do Ateneo de Ullán. A foto xa un pouco resume un pouco o espírito, que é un espírito pois bastante de cachondeo, dicir, que teñen, e que hai que asumir este espírito como algo que anima todo este espacio, é dicir, sempre hai o componente de humor e o componente de cachondeo en todo o que fan. É moi relevante, non? Entonces, hai dúas figuras moi importantes, o da súa esquerda, Baldomero Isorna, abogado procurador en Madrid, persoa de orixes, digamos, máis complicados na época da guerra. E o da dereita é un personaxe moi singular, Faustino Rei Romero, un cura moi excéntrico, que digamos que misaba en Catoira porque, bueno, tivera un fillo e fora o bispo pois prohibira de quitar a parroquia, buscabas un pouco a vida. Era un personaxe bastante excéntrico, un creador cultural moi amigo dos seus amigos e con bastante cachondeo. E como poden ver, aí teñen o estandarte do Ateneo de Ullán,
e no centro do estandarte pois construído o icono das Torres do Oeste que, digamos, o marco de referencia no que eles un pouco van a funcionar, non? Cando lles falo un pouco de que son uns coñóns e que parte da historia hai que entendela con humor, isto é algo, logo falamos, pero, por exemplo, este era un tipo de piques que les facían entre eles na primeira ou na segunda romance vikinga. Digamos que un grupo encargou uns polos a un señor que estaba asando ali polos, chegou outro grupo, que era o grupo de Faustino Rei Romero, e levoulle os polos. Entonces o grupo de Luis Bouzabrei pues, quedou sin polos asados. Entonces, o Bouzabrei quedouse cos polos e o grupo de Faustino quedouse sin os polos. Entón, Faustino mandoulle un poema, dixo: o meu amigo Bouzabrei, moitas gracias polo polo, lástima que fora un solo, porque derenlles un pouco de compasión, non? Sempre teu, Faustino Rei. E Bouzabrei contestoulle: Faustino Rei, non te queixes de que o regalo foi magro, porque non fas un milagro como dos pagos dos peixes. Non? Entón, isto se convirtió en parte da lenda de esta historia, foi circulando con moitísimas variantes, e ainda circula, hoxe por Catoira. Este tipo era un pouco o ambiente que tiñan entre eles, no que se iban congregando, pois, xente que tivera vidas pasadas diferentes, a veces enfrentadas en tempos anteriores, non? Inicialmente a festa vikinga romase era unha romase que se facía na xunqueira das Torres, é dicir, nun espacio das Torres, era apenas unha merenda entre diferentes grupos nos que ao final tiñan unhas caixas de cerveza, subíanse arriba e recitaban, etcétera, etcétera, non había moita máis historia, é dicir, gustaballes ese espacio, querían reivindicalo, eran xente culta, xente que coñecía ese espazo de antes e contaban historias a partir del. Pero nun momento determinado empezaron a coller a idea de construir unha historia vikinga, e hai como dúas versións de como nace a idea de facer isto vikingo, non? A primeira é que había un incendio enfrente nas montañas de enfrente, dicir, lo que veñen sendo os montes de Isorna e todo o que están por detrás de Isorna, na parte esta de Rianxo, había un incendio por ali, e de repente alguén nunha desas merendolas dixo: que veñen os vikingos, porque a tradición que había un pouco en toda a ría, a tradición recente, era que a xente se comunicaba a través de fachos, algo que arqueolóxicamente, pode que este confirmado nun, hai un que pode ser, polo menos polo hora, lo que sabemos. Entonces esa é unha idea. A segunda era que Pedro Montañés, que era este señor, que andaba con esta barquiña vivindo un pouco no río Ulla, unha vez aparecelles por ali, era un señor así, baixiño, pero como moi regordete, dunha cara moi característica, entón empezaron: que ven o vikingo, entón a partir de aí, en teoría, naceu. Non sabemos como moito, é dicir, aí temos as dúas versións, pero sí sabemos que Pedro Montañés queda fichado para a representación. Entonces, desde o primeiro momento, empezan a ir un pouco máis alá, e o primeiro que empezan a facer, isto clave, é que o que eles consideraban, e digamos unha parte da historiografía tamén considera, é que o arcebispo Selmírez, o gran arcebispo compostelán, nacera nas Torres do Oeste. Entonces, o que os curas do grupo empezaban a facer era, celebraban esa romaxe, facíanlle unha misa en honor a Selmírez, e despois, pouco a pouco, empezaron a facer unha representación. Entón, nesa representación, chegaba Ulf na barca, o señor Pedro Montañés, entonces facía como de vikingo, iba con eses pantalóns, un pouco, buscabanlle un pouco, porque non sabía moi ben como era un vikingo, entonces, digamos, tiña un rifirrafe con Faustino Rei Romero, que facía de Cresconio, ainda que hai variantes que facía de outro arzobispo, e conseguía convencelo, conseguía convertilo, e Ulf convertíase en galego, ou seja, en cristiano. Entonces, digamos, aí nace un pouco dous elementos da festa, que é a misa, como toda a romería hai unha misa, que se celebraba en honor aos bispos das Torres do Oeste, a Selmírez e a Cresconio, e despois unha parte que era a representación, nace aí. E, de feito, hai un material inédito de Faustino Rei Romero con, digamos, non está editado, pero que, digamos, conta un pouco esta representación e a loita co vikingo e a conversión do vikingo. Como ven, é un pouco esa visión da historiografía que nos chegou, non? É dicir, hai un cura que o que anima e inspira e, de alguma forma, mantén ese relato dos feitos. Que sucede? Que a propia visión dos vikingos estaba cambiando. En Antífona da Cantiga, Ramón Cabanillas
aborda xa dunha forma pois distinto a presenza dos vikingos na Ría de Arousa. Este é un texto moi bonito, as esguías cavernas, as quillas, firentes como espadas dos rezos vikingos, o mando do Olaf, do Ulfo arriscado, do forzudo Ban, do Rosalarafi, pescador tridente, protegido das loiras valquirias, cabalgadoras de nubes. Non? É dicir, no ano 51, Cabanillas vai ser coroado poéticamente no ano 58 en Padrón, toda esta xente do Ateneo van estar en Padrón tamén na coroación poética de Cabanillas, con Otero Pedrallo, e en ese momento os vikingos empezan a convertirse xa noutra cousa. Xa non son os vencidos, as hostes terribles que eran vencidas e que aparecen nos textos do Resurdimento. Empezan a ser outra cousa. Bueno, estos son algúns exemplos para entender un poquinho como era o personaxe Faustino Rei Romero. Estas son das fotos colleitadas en grupos de Facebook de Tui. Hai moitas de Faustino sempre con músicos, en bares ou collendo cousas. E, bueno, é dicir, ele é o autor do elemento clave desa primeira romería vikinga, que é a conversión de Ulf. O vikingo chega, son moi amigos e se convirten en un Ulf. Hai outro factor. Bueno, y entonces empiezan a asuntarse, todo esto empieza a ganar teoría, Y hay un papel muy importante que son aquí Plácido Castro. Plácido Castro, en ese momento, reside en Vilagarcía. Como saben, Plácido Castro, un dos grandes intelectuais dos anos 20 e 30, unha figura que sempre pulou pola internacionalización de Galicia, foi o representante galego naquel Congreso da Sociedade de Nacións, ele estudiara en Glasgow, estaba moi persuadido das ideas atlantistas desa xeración e, de alguna forma, ele participa nos anos 60 con isto do Ateneo de Ullán e colabora hasta o punto de que fai os himnos que teñen que cantar os vikingos. Nos primeiros, digamos, cando isto cambia de fase. Aquí temos un Ulfo, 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 granido o veo do lobo, granido de corvo, viva o moi gran guerreiro, etcétera, etcétera, sempre falan de Ulfo, non? E estas son incluso mellores, que se anima e falle en noruego. Falles unhas, é dicir, hai que imaginar a xente de Catoira nos anos 60, pois cantando himnos en noruego, en homenaxe a Ulf. Eu falei con noruegos, me dixeron que era un noruego un pouco feito a machada, un noruego de Google Translate, pero bueno, están en noruego. Esta xente nos anos 60, é dicir, Plácido Castro lles contribúe de repente a que empezan a construir un pouco este espacio, non? Ao principio les cantaban Ulfo, pero agora non cantan Ulfo, agora no desembarco cantan Úrsula. Cambiou de Ulfo a Úrsula. Cantan Úrsula e dicen Úrsula, Úrsula, Úrsula. Entón, pero ninguén sabe por qué. Entón, cando que teñen un acordo entre eles, entón, que desembarcan é que, cando a xente lles pregunta que canta por Úrsula, diñen, non lo podemos dicir, é parte do acordo, tal, secreto, tal, pero en realidad non saben por que se canta Úrsula. Hai un pouco unha teoría de que Úrsula, a raíña vikinga, etcétera, etcétera, pero non o saben, en realidad. Eso empezou nun momento determinado, e eu creo que ese Úrsula veio deste Ulfo. É dicir, cando se olvidaron de Ulf, empezaron a cantar desta outra maneira, non? Pero estamos vendo a implicación de moita xente que era xente que sempre defendera unha visión moi atlantista de Galicia, que está aí. E Plácido Castro, hai un detalle, Plácido Castro apoia moito isto. Un texto, Plácido Castro empeza nos anos 60, nas súas colaboracións de prensa desde finais dos 50, pero nos anos 60 Plácido Castro é un convencido do turismo. Ten moitísimos artículos falando de como artellar ese turismo inicial que en ese momento en Galicia empeza a aparecer e que se está falando en todo o Estado pois polos cambios que logo faremos das dinámicas franquistas, do réxime franquista, non? Entonces, pero mirade que ben calado ten Plácido Castro que hai que facer, non? Dice, é aconsellable ofrecerlle o typical Galician no aspecto folclórico, a música, traxes, festas, romarías e acontecementos como a Festa do Albariño, que está desde o ano 53, ou outras similares que se asisten ou poderían organizarse. Tamén ten a seu atractivo maior, quizás para eles que para nós, as lendas e tradicións, o romántico. Sen que teñamos que ser demasiado puritanos en canto iso puidera ter de artificial. Sempre dentro de certos límites, posto que o realmente vivo no folclore xa desapareceu, por desgracia, case en todas partes. É dicir, Plácido Castro entende un pouco cal é o tipo de maniobras que hai que facer aquí e las apoia, e lle parece bastante interesantes como unha forma de poder recuperar e desenvolver o patrimonio. Entón, por un lado, temos a herdanza de certa tradición atlantista
de certa tradición do coñecemento histórico do que as Torres do Oeste eran, que viñan dado pois, por un grupo de xente culta, como Bouza Brei, Faustino Rei Romero, Plácido Castro, que son os que conforman a primeira idea desa visión vikinga, non? Pero hai un segundo elemento, que no ano 58 Kirk Douglas protagoniza esta famosísima película dirixida por Richard Fischler que é Vikings, non? Vikingos, é do ano 58, que é un éxito mundial tremendo e que vai ser, eu creo, que a primeira intersección que se vai dar entre estas variables, é dicir, por un lado, na festa vikinga de Catoira, que eu saiba, é a primeira vez que a historia se usa con este tipo de marcos festivos en Galicia. Hasta ese momento as festas eran festas, salvo pequenas cousas da República, eran festas religiosas. Esta é a primeira vez na que a historia se usa, pero se usa porque está propulsada por un entorno que son os cambios na industria cultural e o cine histórico. Entón, en ese momento entran. Pero creo que se fixen unha cousa. Aquí ven os vikingos desembarcando, este é un fotograma da película, ven que levan cornos. Non, é dicir, a película estaba moi ben asesorada, non levan cornos, non levan cascos con cornos. Pero se ustedes recordan as estampas da festa vikinga de Catoira, si levan cornos. Bueno, isto ten unha explicación. Logo van a ver, e que nos fala tamén doutra interacción co mundo da cultura de masas que hai aquí. En ese primeiro momento, digamos, o Ateneo de Ullán está moi preocupado por digamos, crear unha romería na que haxa un importante papel cultural. Entonces, traer figuras destacadas como Ramón Otero Pedrallo, outros importante, pero tamén se fan certames literarios, certames culturais. É moi sorprendente ver a lista de finalistas dos certames, é unha cousa moi curiosa, porque hai primeiros espadas participando no certamen da Romance Vikinga, nos falan das redes sociais que había entre todo este grupo de xente, e traen e empezan a traer ese tipo de figuras, non? Estas son unhas fotos que son unha auténtica maravilla de Otero Pedrallo predicando nas Torres do Oeste. As boas son as da seguinte diapositiva, non son estas, as boas son as da seguinte diapositiva. Estas son para que se prepararan. Temos aí a Cuña Castroviejo, perdón, a José María Castroviejo e a Otero Pedrallo con casco de cornos. É o mesmo casco, ademais, nos dous casos, están pasando de maravilla, están celebrando a vida. Quen está aí, o director, un director de xornal, creo que de La Noche, ou de Lidala Gallego, creo que está aí con él, están celebrando a vida. Ese día, na Romance Vikinga, se conserva unha serie maravillosa de fotos deles participando un pouco deste Valhalla, deste Valhalla de gusto que este mundo vikingo do primeiro momento. Que é unha cousa fantástica ver a don Ramón así. E aí pasamos a segunda fase, que é a fase de Cedonosa. Cedonosa, que é un nome tan raro, era unha fábrica que estaba na ribeira do Ulla, que é unha fábrica de materiais de construcción e sobre todo de comercialización da area. Entón, é Cedonosa que, digamos, o Ateneo se confesa que non é capaz de seguir organizando a festa porque vai crecendo e a empresa Cedonosa asume a organización da festa, os seus traballadores son os que se encargan de organizar todo, e non só iso, sino que teñen que dar, ollo con isto, unha cota para a organización do seu salario. Claro, é dicir, teñen que dar unha cota do seu salario para a organización. Logo vamos a ver un detalle que nos leva. Para entender un poquinho máis este esquema, vai ser fácil de entender cando entendamos que no primeiro desembarco, que vai ser no ano 68, ainda que a Cedonosa empeza a organizar no 65, asistirán 3 representantes diplomáticos de países nórdicos. Isto nos leva a un contexto político tamén. Non só un contexto, sino que nos leva tamén a un contexto político. A clave, o que pasa é que o desembarco que nace en este momento vai ser clave para o éxito da festa, porque vai ser cando se involucre a comunidade. É dicir, cando primeiro os traballadores e despois, os en día, pois a asociación cultural que se encarga desta parte do evento na festa, pois vai ser moi relevante. É dicir, se van a constituir este momento. Aquí vemos unha foto, unha estampa maravillosa dos anos 60, é dicir, con todas estas vikingas subidas ao alto do barco. Pero a historia dá moitas voltas e viravoltas, e hai unha parte moi maravillosa, por lo menos que me interesa, deso antes de falar máis, que eses areeiros que, como ven,
lles configuran a proa, porque a proa do areiro non así, está posta unha proa postiza, non só como Mascarón, senón o resto da proa, ten unha funda, digamos, a proa para que colla esa apariencia un pouco máis vikinga, pero un areiro de toda a vida, dos que levaban a vender a area para material de construcción, que en ese momento, nos anos 60, era un negocio moi importante en la Ría da Luz. Estes areiros son os que apenas uns pequenos anos antes, moi pretiño de onde se celebra isto, sacaron do fondo da ría as famosas espadas maravillosas da Idade do Bronce, que foron depositadas ritualmente no río Ulla, como en outros ríos da Europa Atlántica, pois 2000 e pico anos antes. É dicir, eses mesmos areiros que levan os vikingos, cos que se representan os contactos atlánticos, son os que descubriron un dos elementos arqueológicos máis relevantes para entender a circulación de ideas de armas de tecnoloxías pola Europa Atlántica durante a Idade do Bronce, incluso de culturas, o depósito ritual nos ríos que podemos encontrar en Irlanda, en Inglaterra ou incluso no sur da península, non? É dicir, esa circulación. Son os mesmos barcos que levan os vikingos do norte os que atoparon casualmente no fondo da area as maravillosas espadas de Ulla. É dicir, que son estas cousas da historia. Bueno, digamos, o barco sae do peirao da fábrica de Cedonosa e chega un momento aí de ter que caracterizar os vestidos de vikingos, o cal é un desafío porque non sabían moi ben que facer. É dicir, o que me contamos os locais é que non tiñan moi claro onde inspirarse para os vikingos, e aquí xa poden ver pois os cascos con cornos que están por aí, e tamén poden ver como os vikingos levan a bandeira de España. É dicir, que na Salta leva a bandeira de España, como os vikingos levan a bandeira de España con eles. De onde ven esta apariencia, esta fasquía? Levaban vestidas unhas peles de ovella que eran dun señor que tiña unha granja ali cerca, parece que tufaban moitísimo as peles de ovella, sobre todo co calor, que lles regalaba el para a festa vikinga. Son unhas peles dunha granja dali de Catoira. De onde ven isto? Bueno, pois pola entrevista cos participantes nesto, vendo outro elemento moi importante para a cultura de masas española dos anos 60, que é o Capitán Trueno. Sí. Así que o desembarco, a idea do desembarco, pois, de alguma forma, ven de vikingos, pero como non sabían como vestirse, pois, en gran medida se basearon nos cómics que consultaban de nenos. Claro. Se basaban aí. Entonces, aquí vemos unha interacción, como digo, fíxense, todo o que estamos montando neste lugar e como se van intrincando as bellas tradicións do galeguismo con a cultura popular, a cultura de masas internacional e con un produto moi español que vai ser o Capitán Trueno, moi froito da época do franquismo, non? Los vikingos prehistóricos. Entonces, pues, moi posiblemente proceden deste espazo. E isto vai ser moi importante porque, de alguma forma, os vikingos de Catoira van a estar moi marcados polo visual. O cambio é moi notable, é dicir, aínda que esa foto parece relativamente recente, xa ten uns anos á da esquerda, que digamos o classic Catoira Viking, á dereita ven os novos vikingos, no que a presencia femenina é moi importante, e a apariencia procede claramente da serie Vikings, que é unha serie que tivo un impacto enorme pois na xeración pois que hoxe ten entre 30, 40 e pico anos. É dicir, unha serie moi importante, con moitas temporadas, que redefinir os vikingos en clave do século XXI. É dicir, entonces, e permitiu, ademais, de un montón de presenza e visibilidade das mulleres, a través de, non me acordo como se chama a protagonista, Lagerta. A través de Lagerta e outras figuras, de unha presencia das mulleres que permitiu que as mulleres estiveran moitísimo máis presentes no evento de moitas maneiras. É unha romería, sí, é unha romería. E a romería sigue un ritual, e sigue un paso, non? Que é a partir do porto, a partir de aí se vai hasta as Illas Gabeiras, aí se fai un tempo, se vai hasta aí para que os vikingos non se vexa que saen do lado das Torres do Oeste, é dicir, que haxa unha certa velos chegar, e aquí sucede algo curioso, avanzan polo Ulla, e chegan hasta unha illa que se chama Illa dos Ratos, que é unha illa que se recordan que ao lado da ponte ten un cruceiro, pero que eles empezaron a chamarlle xa nos 60 Illa do Rapto. Do rapto, porque aí raptaron unha doncela, de feito, significa un rapto dunha doncela, queimar a leña ali para facer unha fogueira, digamos, se cambiaron o rapto polo rapto. E a partir de aí, pois, se encara o que é propiamente o desembarco. E aquí ven onde que lles comentaba.
O sorprendente dos vikingos, e aquí hai que recoller, tanto que eu teño recollido como que recolleu Manolo Vilar, é que os galegos están ausentes de representación, pero que en algúns anos intentaron poñer galegos defendendo as torres. E a xente que iba para lá o entendía como un castigo. Non querían ser galegos, querían ser vikingos. Non querían eso de ser galegos, non querían. É dicir, eles querían ser dos outros, dos vikingos. Algo parecido que pasou, creo que en Ardelucos, non sei se falou deso, pero tamén houve ese tipo de cuestións tamén ao principio. Non querían, claro, porque son galegos, quen iban a ser? Quen falou dos galegos? Son os vencedores, pero quen falou deles? Bueno, aquí é onde está o tema. Isto que nos di de nós que nos non sabemos. E que non ve moi clarísimo é Vítor Armesto. Vítor Armesto vai a facer nos anos 70, ela é a pregueira do ano 70, fai un texto no ano 70 para o pregón e despois fai un texto diferente para a Voz de Galicia. É dicir, non di o mesmo no pregón que di na Voz de Galicia, non? E din esta frase absolutamente brillante que só aos poetas se les pode ocurrir la idea de exaltar la gloria del enemigo, que é unha frase de unha inteligencia tremenda. Que? Sí, sí. Non só ela, Luis Oane, cando fala do Bispo Rosendo, aquí vemos a un vikingo acuchillando a un pobre galego. Pero si ganaron os galegos. A componente gastronómica, parte da romería, moi importante, é dicir, esta revista Chan, unha revista moi importante, 8.000 kilos de mexilóns, 5.000 sardiñas cabezudas, terreira, esta parte que é moi importante, pagado primeiro por Cedanosa, é dicir, a escote, un elemento moi importante. E en que nos sitúa isto? Pois nun momento moi determinado, que é os cambios do réxime franquista, o turismo como estrategia, Manuel Fraga como ministro de Información e Turismo desde o ano 62, a idea do turismo como unha forma de presentar unha cara amable do réxime nunha iniciativa de intentar incorporarse na Unión Europea, Camiño de Santiago, todo ese tipo de festas gastronómicas, non? E hai que entender a festa de Catoira e toda esa exaltación gastronómica e todo eso, pois nunha secuencia que é moi amplia, aquí só algún exemplo, de festas que suceden nese momento, que se van formando nese momento, e que todas ademais teñen unha estructura moi importante, que é a presencia do erudito, a presencia intelectual de enorme trayectoria, sancionando a festa, legitimándoa, buscándolle un orixe ancestral a esa festa, Cunqueiro dicindo que ven os Olvariño ven do rin, todos os Isidoro Millán falando do salmón na festa da Estrada, outros glosando os vikingos, o propio Carlos Casares despois nos anos 80, é dicir, a figura legitimidade a hora de construir ese discurso, é dicir, con ese tipo de figuras que en ese momento teñen un destacadísimo papel simbólico na sociedade galega e que parece que non, pero de repente estas festas non as son a entender, pero que tamén se prestan a isto. Tamén están de acordo con isto de alguma forma. Bueno, é dicir, é moi curioso. O resumo ben don Ramón. Escribe unha carta a Cela, don Ramón Atropellado, e dice: quisiera a Venezuela e non me dejo mi ministro. Veremos más adelante. En el fondo, aunque no lo diga, disfruto más dando conferencias en la Estrada y el Carballiño, con grandes y disparatadas cenas después. Última fase, se remato, a institucionalización, que é unha fase diferente, empeza nos anos 90, cando o Concello se fai cargo da festa, e o Concello, xa no ano 92, decide que a festa, é dicir, é un momento de expansión da autonomía, un momento de expansión dos lazos políticos, o Concello de Catoira ten, ademais, bastantes cartos en ese momento, hai un contexto moi diferente de Unión Europea, de entrada do mercado común, de outros elementos, irmandades con diferentes puntos vikingos, e o inicio da busca da legitimidade científica a través da creación de réplicas tremendamente precisas de barcos vikingos localizados no fondo do mar, que se conservan nos diferentes museos escandinavos, e algo que ven dala e que fortalece moitísimo a propia vínculo coa comunidade local, que é o teatro comunitario, que o collen de Frederiksson, pero baseándose na tradición previa de Faustino Rei Romero. A idea de que, máis alá do desembarco, o desembarco polas mañás, as noites son para contar historias. Isto ven de Frederiksson, en gran medida. Ven o collen da xente dali, coa que siguen tendo moitos lazos. E remato xa. Non hai defensores porque somos nós, os vikingos. É dicir, nunha Galicia que quere estar conectada co mundo, que busca identificarse, sentirse parte de dinámicas máis amplas, será que non hai defensores porque
Somos nós. Estamos atacando e defendendo ao mesmo tempo. Somos nós os que estamos aí. Os celtas nos anos 80 estaban moi cuestionados, históricamente ou científicamente. Pero os suecos molaban moito. Eran unha cultura prestixiosa, molaban moito estar vinculado cos suecos. Era unha cultura de desenvolvemento en ese momento. O cine español fai moita referencia ás suecas. Se conoce como un país próspero, democrático, aberto. Xente que interesante. Hubo moitos máis ataques musulmáns a Galicia, marítimos, que durante un período moitísimo máis longo, 700 anos, comparado cos 150 vikingos, pero dos ataques musulmanes non nos atacamos, non nos acordamos, non? E en ese momento empeza a cambiar a ollada a Escandinavia. Este libro, que ademais este cómic que quero reseñar, porque é fundamental para entender a visión que temos da historia de Galicia, unha xeración, breve historia de Galicia, desde o ano 84, que viña prologado e asinado polo presidente da Xunta, Fernando, que estaba asesorado por Ramón Villares, se non me equivoco. Aquí aparece, na parte de atrás, eles están lendo cómic, e aquí temos os símbolos de identidade galegos, non? O medievalismo aí cos bispos, o barco vikingo e Santiago. Un libro importantísimo, que de repente empezou a cambiar esa visión que había, Galicia escandinámica, porque introduciu moitas outras fontes, e a presencia de figuras como Staffan Morling, que cando lanzou a súa teoría, hoxe un pouco cuestionada, das dornas como elementos de origen de dracar vikingo, prendeu como a pólvora nas rías. E en día todo o mundo está convencido disto. E só cambiou esta cousa, os tempos cambiaron. Entonces, esta romase, quinta romase vikinga, leva apenas 5 anos. Se fai no Vicedo, en San Román, e aquí xa en todos os cartéis contan moito, como antes comentaba, os cartéis contanos moito, non? En todos os cartéis da romasa vikinga do Vicedo xa hai dous bandos. Están os galegos e están os vikingos. E iso significa que tamén que, en certo modo, a sociedade galega cambiou de alguma maneira. Claro, é dicir, a Romaría inaugura novos usos da historia e da súa socialización. Vemos aí unha confluencia entre as bellas narrativas como o atratismo e o medievalismo coa industria cultural, que é algo fascinante, a relación co tardofranquismo e co uso do patrimonio cultural e gastronómico nese momento, e, por último, o que nos é capaz de contar alrededor de como nos sentimos actores ou da nosa propia historia, a presencia da nosa propia historia. Moitas gracias.